Os osiños xa nos están cocidos, Miguel. Recta final xa da receita, pero falta darle un pouco de punch. Home, é que esta receita é moi especial, igual que todas as receitas das nosas abuas. Mira, xa temos aquí A ver, a pochar aquí, mira, ceboliña e allo. E engadímoslle o perixel. un sofritiño que non nos falte. Un sofritiño aquí, ben feitiño, así. E agora, que isto xa está ben sofritiño, imos de engadir as especias que teño aquí. Teño Que lle botamos logo? pimentón e a mí gustame botarlle un pouquiño de noz moscada. Ai, dalle, Claro, pero hai sitios incluso onde lle botan as especias dos callos. Ai, sí? Fíjate, sí. Pero mira, Quererán imos comer botar, uns callos máis light. botámoslle a noz moscada e apagamos o lume antes de botar o pimentón, para que non se nos queime e non nos dé amargor. Truco. Engadímoslle este pouco de pimentón, remexemos ben para facer este sofrito, vale? O que non dixemos antes é que no caldo de osos tamén leva legumes, ou ben callos ou fabas. Eu botinas aí as ajachadas. É que botaches fabas? Fabas, aquí na costa somos máis de fabas. Moi ben, xa temos este sofrito. E agora que facemos? Vale. Agora, vamos a remexer ben para que se disolva ben. E agora, isto engadímolo no propio caldo de osos, Ah, caramba. que xa temos aquí cocendo, e engadimos Verás así. que colorciño lle imos dar. E agora, imos a coller un pouquiño de caldo para limpar ben a sartén, aquí a tixola. Aí está, hai que aproveitar todo. Aí está, mira. Oh, E xa isto ten unha pinta bárbara. Que che parece si o probamos? Home, claro, eso viñen, Miguel? Oye, é verdad que é tan beneficioso, porque dicen que é bo papel, po colágeno. Home, ti conta que o que leva, sobre todo os osos, todos soltan moito coláxeno, moita xelatina. De feito, este caldo, se o deixamos resfriar, despois Espesa. espesa e queda como unha xelatina. Vale, o sea que, bueno, dinos ti... Oye, isto é ben fácil de facer, pode facelo calquera na casa, eso sí, hai que lle coller o toque. Entón que probo, pero ven pa aquí. Eu vouche botar unha fava, porque falamos delas, e non nos... Ai, É as fabas, para que as se fabas. vexan as fabas tamén aí que estés. Carai, son que non se grandes. dixa. Son grandiñas, entón que probo. Proba, Estou muller. intrigada. O olorciño, a ver, vamos a facer como Aquí- se estivéramos catando... Hai que saber que en zonas botanse tamén os miolos do porco, que aquí neste caso un pouco por deferencia ti nos botei, pero Sabías que non me gustaba. sabía que ti eres un pouco... Fixeches ben, agradezco. Venga, vou probar. De olor, un 10. E de sabor, a ver... De queimar a lengua. Cuidado que... Isto era para tomar forza no inverno e para... Ui, pero ten moito sabor, porque eu imaginábame que era máis insípido, No, fíxate. ten sabor, o que sí, nós, por exemplo, como lle botamos o hueso de soá, lle botamos xa salgado, pois logo probamos, xa probei, vin que estaba ben de sal, non lle engadimos, senón, se é só con oso fresco, hai que engadirlle un pouco de sal. Moi ben, pois aí queda o tip. Oe, eu non sei se isto será o elixir da eterna xuventude que din aí no TikTok, as influencers, pero Ese é isto falso. quenta o espírito. Eses non valen para nada comparado con isto. Sabe a gloria. Caldo de osos son caldo de gloria. Que Sabe a aproveite. aldea. Colle aí un pouquiño de caldo que te has comer.